Yo chamo Emma e recomendo ler un poema de Rosalía de Castro que se titula Te cinso a miña tea do libro Follas Novas de Viuda dos Vivos e Viuda dos Mortos. Este poema titúlase Te cinso a miña tea. Trata sobre unha rapaza que sempre está soa porque seu marido é emigrante. Eu vou facer ler un pouco deste poema. Que te cío soia a miña tea, te cío soia o meu naval, soia vou por leña monte, soia vexo arder no lar, nin na fonte nin no prado, así morra co carar. E non ha de vir ver, el xa non me pousará. Que tristeza, o vento soa, canto grilo o seu compás, ferve o pote, mas meu caldo, soíña te hei de cear. Cala rula, cos teus arrulos ganas de morrer me dan. Cala grilo, que si cantas, sinte negras soidás. O meu miño perdeuse, ninguén sabe onde vai. Andurina, que pasache, calé as ondas do mar. Andurina, boa, boa, vengue dime en onde está. As palabras que busquei no dicionario da RAE son naval, carraxe, erguer, e xa está. E as palabras máis importantes deste poema son soia, cala rula, cala grilo, anduriña e o caldo.